Ola, que tal? Moi boas, son Anxo de Lares e hoxe estamos aquí en Vilariño, na Ría de Aldán, a xoia das Rías Baixas. Estamos aquí para presentarvos unha vivenda de obra nova á venda, unha vivenda moi interesante, xa veredes. Trátase dun chalé, unha casa unifamiliar, nunha parcela pechada, aquí ao carón a escasos metros da praia de Vilariño. Unha casa grande, con 3 andares, 4 habitacións, 4 baños, 2 cociñas moi ben equipadas. Unhas calidades excepcionais e, sobre todo, o que máis nos gusta aos de Lares, unha terraza que quita o hipo, unha terraza con vistas despexadas á Ría de Aldán, con vistas á vila, que é, de verdade, para visitar. Se vedes que vos pode encaixar e queredes máis información ou que programemos algunha visita, vinde pola nosa oficina en Cangas, na Rúa do Sol, no número 19, chamade por teléfono ou visitade a nosa web lares.gal. Abur!